O golf e o Albariño volverán a ir da man coa celebración da terceira edición do torneo de golf Semana de Ouro do Albariño, unha competición na que se darán cita máis de 500 xogadores e xogadoras e que medra ano tras ano. Está claro que é unha honra que un evento destas características leve o nome de Cambados e o nome, ademais, do noso produto máis preciado, que é o viño Albariño. Cambados deste xeito aposta un ano máis e xa é o terceiro polo golf nestas datas previas á nosa gran festa do viño Albariño, e que xa en anos anteriores tivo unha gran aceptación entre os xogadores e xogadoras, non só da nosa comarca, senón tamén a nivel galego e a nivel nacional, e queremos que este evento, ademais, siga medrando. Con este evento non só se patrocina o deporte, senón tamén a comarca. Que promocione o deporte, o golf, pero que promocione tamén o turismo da comarca e todo aquilo que desde aquí podemos ofrecer ás persoas que participan neste evento, que pois a cultura, deporte, está claro, pero tamén gastronomía e viños de gran calidade. Ademais, pois como decía antes, nun dos mellores campos de golf que existen, cun entorno e cunhas vistas paisaxísticas que son incomparables. A competición disputarase do 22 ao 26 de xullo e a final será o día 28. Cada unha das 5 primeiras xornadas está patrocinada por unha adega. As colaboradoras son Bodega Pazo Señoráns, Bodega Lagar Pintos, Bodega Paco y Lola, Adegas Terras da Sorey e Bodega Martín Kodax. Yo creo que es algo de lo que estamos tremendamente orgullosos de que se lleven a cabo unas jornadas de golf como estas. Cada año va creciendo un poquito, cada vez nos incorporamos más bodegas al proyecto, ya son 3 años participando y creo que es una iniciativa maravillosa, sobre todo por el enclave en el que se desarrolla y que mejor que acompañarla del vino Albariño, ¿no? Y muy contentos porque, bueno, sempre é unha oportunidade para mezclar deporte con algo tan cultural e tan próximo como que temos que o noso viño Albariño, e neste caso a Adega Lagar de Pintos, encantados de colaborar co patrocinio deste día e de todos os días. Cada adega realizará diferentes actividades como degustacións de viño ou celebracións nas propias bodegas. No que respecta ao torneo, pasarán a final a metade máis un dos participantes, tendo en conta a mellor puntuación en 3 das 5 xornadas.